Moi boas tardes, señoras e señores concelleiros. Benvidos a este pleno atípico e extraordinario. Antes de comenzar o pleno, toda vez que a maior parte da corporación non está presente no salón de plenos, corresponde ao señor secretario verificar que están conectados. Boa tarde. Salvo que se me indique o contrario, existe a presunción de que todos se encontran, tanto os señores concelleiras como os señores concelleiros, que están todos en territorio español. Es comenzo a pasar lista. Dígase, por favor, sí ou cualquier signo que poda escoitar de que están asistindo a este pleno. Señor interventor, dona Naria Rivas de Castro. Estamos vendo na pantalla. Pero non a debe oír a vostede. Sí. Doña María Goretti San Martín está aquí presente por notoriedade. Don Jorge Carlos Duarte Vázquez. Aquí estou. Dona Marta Irene Lois González. Aquí estou. Don Rafael Peña Vidal. Presente, aquí estou. Doña Branca Petra Novorrey. Doña Branca Petra Novorrey. Sí. Seguimos e volvemos a intentar despois. Aí está, aí está. Aí está. Don Martillo Noriega Sánchez está aquí presente en notoriedade. Don María Castelao Torres. Sí. Dona Beatriz Cigarrán Vicente. Sí. Don Ramón de Jesús Quiroga Línea. Sí. Don Evaristo Ben Otero. Sí. Don José Antonio Constela Ramos. Sí. Dona María Ángeles Antón Vila Sánchez. Sí. Don Alejandro Sánchez Brunete Varela, aquí está por notoriedade. Dona Belén Sabel Iglesias. Sí, estou. Dona María Esther Pedrosa Carrete. Sí. Don José Javier Fernández Martínez. Don José Javier Fernández Martínez. Sí. Sí. Dona Noa Susana Díaz Varela. Sí, estuvo aquí. Sí, hola. Perdón. Don Manuel Pichel Patiño. Don José Manuel Pichel Patiño. Sí, aquí estou. Graciñas. Dona Marta Val Rodríguez está aquí presente en notoriedade. Don Gonzalo Muñoz Sánchez. Sí, estou. Gracias. Doña María Milagros Castro Sánchez. Sí, sí. Gracias. Don Gomersinto Guinarte Cavada está aquí por notoriedade. Dona Mercedes Rosón Ferreiro. Sí. Gracias. Y el señor alcalde presente por notoriedade que preside. Ben, imos a dar comenzo á sesión plenaria extraordinaria, comenzando con un minuto de silencio en lembranza das vítimas do virus e moi especialmente do que foi o noso compañero de corporación do Siteo Rodríguez. Xa no comenzo formal da sesión plenaria, o primeiro que procede é a ratificación da inclusión dos puntos a tratar no orde do día, toda vez que non poideron pasar pola comisión informativa correspondente, pasaron pola Xunta de Voceiros, pero con arreglo previsto
no artigo 82 do Reglamento de Organización e Funcionamento das Corporacións Locales virían igualmente ao pleno. Entendo que o señor secretario ten que comprobar a aceptación. Sí. Algún das señoras ou señores concelleiros asistentes a este pleno telemáticamente se opón á ratificación de inclusión dos puntos a tratar na orde do día? Ningún? Enténdese por unanimidade. Moitas gracias a todos. Entón pasamos ao segundo punto, que é a aprobación do sistema de votación nominal para a adopción dos acordos da sesión. Pois, pola mesma razón de que non estamos presentes na sala a maior parte da corporación, señor secretario, Sí. comprobe. Algún dos señoras concelleiros, señores concelleiros asistentes telemáticamente se manifestan en contra da aprobación deste sistema de votación nominal para a adopción dos acordos da sesión? Téndese por unanimidade. Ben, entón a continuación entramos no debate dos puntos 3 e 4, proposta de modificación das ordenanzas fiscais e proposta de modificación das bases de execución do orzamento. Tal como foi acordado na Xunta de Voceiros, se unifican o debate das dúas e se amplía o tempo de intervención. En principio serán 8 minutos na primeira intervención e 5 minutos na segunda intervención. Entón, abrimos o turno de intervencións, comenzando pola ponente, por doña Marta Abal, e aquí ahora se me foi isto, bueno, veña por aquí, conto tempo polo móvil, non se preocupe. 8 minutos. Bueno, boa tarde a todos, compañeras e compañeros da Corporación Municipal e a todos aqueles que nos están escoitando desde as súas casas. Bueno, en primeiro lugar, quero expresar as miñas primeiras verbas, hoxe aquí se xan de condolencia a todas as familias e persoas achegadas que sofren a peor consecuencia desta pandemia, a perda dun ser querido. A todas elas queremos expresarlle a nosa solidaridade neste momento tan duro. Tamén, como non podía ser de outra maneira, expresar a nosa admiración e recoñecemento a todos os profesionais que hoxe forman a nosa primeira liña de batalla contra esa enfermidade, sanitarios e corpos e forzas de seguridade. E tamén a moitos outros profesionais de diversos sectores que hoxe permiten que os nosos veciños e veciñas poidan, baixo este confinamento, proverse de todo o necesario durante a crise. Como desgraciadamente coñecido por todos nós, dende o pasado 14 de marzo, o país atópase baixo o estado de alarma declarado polo Goberno de España por mor da situación de crise sanitaria ocasionada pola xa declarada pandemia do COVID-19. Dende ese día, e mesmo dende días anteriores, o Concello de Santiago de Compostela ven dando resposta puntual ás diferentes necesidades que a diario se producen no seu ámbito competencial. Como ben saben, dende o punto de vista fiscal, o Goberno municipal adoptou as seguintes medidas dentro do seu marco legal de competencias. Non cobrar os prezos públicos durante o período de vixencia do estado de alarma polos servicios prestados pola Escola Municipal de Música e polas escolas infantís municipais, e non aplicación da cuota variable da taxa pola prestación do servicio de recollida e tratamento de residuos aos suxeitos pasivos obrigados a suspender a súa actividade económica como consecuencia da declaración do estado de alarma. Tamén instamos a Federación Española de Municipios e Provincias para que require ao Goberno do Estado extensión aos entes locales da normativa relativa ao aprazamento de débedas tributarias aprobada con ocasión do COVID-19. Non obstante, en liña do anunciado, este Goberno pon a consideración da Corporación a necesaria adopción das medidas que se relacionan a continuación. Adaptar o calendario fiscal dos tributos municipais de notificación colectiva e periódica, isto é, o imposto de vehículos, imposto de bens inmobles e a taxa de ocupación de dominio público, modificar o importe mínimo da débeda para conceder apraciamentos e fraccionamentos, e minorar do importe do recibo da taxa pola ocupación da vía pola utilización privativa e aproveitamento especial do dominio público municipal xestionado mediante recibo, a parte proporcional correspondente ao tempo no que non se puido ocupar o dominio público con motivo do estado de alarma. A tales fins, propónse neste pleno as seguintes modificacións das ordenanzas reguladoras dos ingresos de dereito público. Así, na Ordenanza Xeral de Xestión, Recadación e Inspección dos Tributos e outros ingresos de dereito público, propónse por unha banda a inclusión dun artigo 25 bis para a modificación do calendario fiscal regulado no artigo 25 dos ingresos públicos xestionados mediante recibo.
Ao sentido da modificación, como tuveron oportunidade de comprobar, pois é habilitar a Xunta de Goberno local nos supostos de alarma, excepción e sitio, adaptar o calendario fiscal daqueles tributos xestionados mediante recibo coa finalidade de adaptar, de facilitar o pago dos tributos á cidadanía. Tamén nesta Ordenanza Xeral de Xestión e Recadación se propón a inclusión dun artigo 26 bis para a modificación do prazo para acollerse ao sistema especial de pago e para modificar as datas de pago das cotas fraccionadas do imposto de bens inmobles. Tamén nesta Ordenanza Xeral de Recadación se propón modificar o importe mínimo da débeda para conceder aprazamentos e fraccionamentos e que afecta a diversos apartados do artigo 27 e que supón a reducción do importe que pasa de 300 euros a 150 euros. Polo que respecta á taxa pola utilización privativa e aproveitamento especial do dominio público, pois propónse unha inclusión do artigo 6.2 G bis coa finalidade, en última instancia, de poder minorar do recibo correspondente á taxa pola utilización privativa e o aproveitamento especial do dominio público local o importe correspondente ao tempo no que non puideron utilizar ou non poden utilizar o dominio público como consecuencia da declaración do estado de alarma. Tamén, como puideron ver, o seguinte punto, o punto 4 de modificación das bases de execución do orzamento municipal, consiste en esencia en incorporar a este orzamento, a estas bases de execución, as instruccións que viñamos adoptando para o sistema de pago de anticipo de caixa fixa e que o habilitamos precisamente para proceder ao pagamento áxil daqueles establecementos que se queran acoller a este sistema dos suministros que nos fagan a través do ticket especial de compra e que se puxo en marcha como motivo desta situación de crise social. Gracias. Moitas grazas, doña Marta. Abrimos os turnos de intervención. Doña Goretti San Martín, cando vostede queira. Ben, boa tarde. Tamén as miñas primeiras palabras teñen que ser de ánimo, de solidaridade, de moita forza para toda a familia e amizades das persoas falecidas por coronavirus no noso Concello, desas 77 persoas até o día de hoxe falecidas, e a todas as que o están a superar tamén nas súas casas, nas residencias, nos hospitais, e enviar un saúdo a todas as persoas que están facendo o seu traballo diario, persoal sanitario, persoal asistencial, traballadores e traballadoras que continúan, desde o persoal da limpeza, Protección Civil, bombeiros, pero tamén o persoal do propio Concello, profesorado, a xente do mundo da empresa, toda a xente que continúa co seu traballo, igual que a toda a poboación de Santiago de Compostela polo seu comportamento exemplar, por ser unha poboación comprometida, responsable e seria diante dunha situación excepcional como a que estamos a vivir. Mais entrando en materia, como é lóxico, traenos este pleno asuntos de carácter económico e social diante dunha situación de emerxencia. Son moitos os sectores que están a sufrir os efectos, as consecuencias desta pandemia, persoas que están sufrindo despedimentos, ERTES, que non teñen recursos económicos, que tiveron que pechar os seus negocios, e por iso traense hoxe ao pleno medidas como as que acaba de expoñer a concelleira sobre aprazamento das datas de pagamento de impostos, reducción do importe mínimo da débeda para solicitar fraccionamentos de pago, ou a lóxica compensación por a ocupación de dominio público que non se produciu no caso das terrazas. Todas estas cuestións son ben recibidas polo BNG, o que se podía agardar como mínimo dun goberno sensible a unha situación excepcional, mas parecennos desde o Bloque Nacionalista Galego que son medidas insuficientes, como insuficientes tamén nos pareceu o seu plan de reactivación económica que aprobou un goberno que, como todos os anos sabemos, onde se deixan importantes cantidades de diñeiro sin executar neste Concello. Levamos anos así, entón, cando se poñen a excusa de que non se pode ir máis alá, nalgúnas ser un pouco máis generoso e máis ambiciosas nalgúnas das propostas, non se pon na balanza que hai moitísimos cartos sin executar. Na última liquidación, na de 2019, vai na mesma liña. O Concello deixa sin gastar 11 millóns de euros, un superávit que hai que investir na recuperación económica. Por iso, nós votamos en falta que se aproveite este momento para facer posible a medida máis social, que é o de facer o pagamento de impostos á carta, que cada persoa poida decir en que momento quere pagar, nun prazo, en 2, en 3, en 12,
é unha proposta que nos gustaría escoitar de que se vai activar de maneira inmediata. Tamén votamos en falta que non se fixese o posible para tamén descontar a parte fixa do recibo do lixo. Diránme, xa sei que iso pode ter algún inconveniente legal que nós entendemos que se poden afrontar, que se poden buscar vías, exploralas, pero o certo é que ese servizo non se efectuou, non houbo lixo que recoller. É incomprensible que comerciantes e os sectores da hostelería reclame que se compense tamén esa parte fixa, como reclamamos desde o BNG. E tamén votamos en falta que non nos adiantemos aos acontecementos e que non nos decatemos de que hai moitas persoas e moitos negocios que non van volver ás mesmas condicións de normalidade anteriores á crise. Ese escenario non vai suceder. Por iso o sector da hostelería fixo chegar demandas que non incorporaron, porque claro, resulta que os aforos, unha vez que se volvan a abrir os locais, non van ser os mesmos. Por tanto, claro, está moi ben que non se cobre o tempo que están pechados, pero logo ou haberá que reducir a parte proporcional polos aforos que van ter, que van ser distintos, que van ser menos da metade, sen ningunha dúbida, ou senón, haberá que non cobrarles esta tempada, unha de dúas. Non se introduciron tamén neste pleno outras cuestións que nós entendíamos que eran fundamentais, facer unha declaración institucional para solicitar do Goberno do Estado que se atrasen as rebaixas, mentres non se modifica un marco legal que afoga o pequeno comercio, e tampouco se procurou o consenso para o plan de reactivación económica que o Goberno presentou públicamente. O BNG fixo unha serie de propostas que non se recolleron, non tivemos ocasión de debater. Así que fica aínda moito tempo por diante. Este é un primeiro paso na vía do curto prazo, dar solucións a problemas inminentes, pero nós pensamos que o que temos é que traballar como conxunto da corporación a medio e a longo prazo. Como imos conseguir que haxa unha diversificación económica, que se aposte pola recuperación agraria. Quero lembrar que os produtores locais non puideron vender nos mercados ao ar libre durante ese tempo, e gandeira, pola cultura, pola innovación, polo comercio de proximidade, pola industrialización, polo rural, polo patrimonio, por reorientar o modelo turístico para modelos distintos. Temos que conseguir unha alianza, primeiro no pleno e logo entre as distintas administracións, para que non sexa precisa unha reunión do Real Padroado para incrementar a consignación económica do consorcio e facer unha reorientación do Xacobeo e facer política de altura, algo para o que o Bloque Nacionalista Galego sempre estará aí. Por iso, desde a nosa perspectiva, o Bloque Nacionalista Galego non vai poñer paus nas rodas nun momento difícil, nun momento excepcional, mas tampouco imos apoiar unha proposta que nos parece mellorável. Por outra parte, no que se refire á modificación das bases de execución para permitir que se fagan pagamentos a través do anticipo de caixa fixa, unha posibilidade que se fai para fuxir de certas necesidades que implica a tramitación dos contratos menores, é certo, como acaba de dicir a concelleira, que é unha forma legal e áxil, sí. Mas non nos parece o procedimento máis adecuado se se quere darlle unha certa estabilidade, porque o feito de fiscalizar, de xustificar o gasto despois de feito, pode dar moitos problemas, non? Sobre todo o funcionariado que teña que facer esa xustificación. Iso é tamén o que se deduce do informe da intervención municipal, ao que se lle fai caso en algunha cuestión, mas non noutras, como, por exemplo, de limitar a 500 euros o importe máximo de gasto que pode ser atendido, non? Inclúen esa cuestión, pero logo acrecentan un reparo, entre aspas, tal cal, pon a súa proposta, sen embargo, coa debida motivación, que é sempre un concepto moi relativo, podería incrementar dita contía mínima, non? Nos entendemos, quero deixalo claro, a preocupación por abonar os gastos que se están realizando de emerxencia social, e entendemos tamén que eses gastos se van prolongar probablemente máis tempo do estado de alarma. Pero entendíamos que esa proposta se podería reducir únicamente o período do estado de alarma e traballar, mentres tanto, nun incremento sustancial do programa de renda de garantía básica. Ten que haber outras maneiras onde facelo, porque a fiscalización é o máis importante e temos que ser transparentes nese sentido. Podemos entender unha reducida situación excepcional ligada ao estado de alarma, mas non que se converta en algo estrutural ligado ás bases de execución do orzamento para todo 2020. Entendemos que temos tamén que poñernos de acordo en traballar, idear un modelo para traballar contra a pobreza e contra a exclusión social, pero pensamos que ten que abordarse con políticas sociais regularizadas e ordenadas normativamente, e tamén desde a perspectiva da promoción do emprego e da loita contra a precariedade. Creemos que esa é a vía, e se non tiña que ser algo moito máis acoutado no tempo que o que aparece na proposta que nos traen. Por iso, tampouco imos apoiar unha proposta que non nos parece máis transparente nin garantista, e daquela, tanto a respecto das cuestións que nos aparecen no punto 3 como no punto 4, anuncio que o Bloque Nacionalista Galego, a posición que vai ter, vai ser de abstención.
Moitas grazas, doña Goretti. Continuamos co turno de intervencións do Martiño Noriega. Moitas gracias, señor alcalde. Boa tarde a todas e a todos, compañeros e compañeras de corporación presenciais ou vía telemática. Non quero comenzar tamén facendo miña as palabras da concelleira Marta Abal e da voceira do BNG, Goretti San Martín. Non? Evidentemente vivimos tempos excepcionais, as persoas, os colectivos, as cidades tamén se definen nesos momentos e hoxe toca tamén amosar solidaridade pois con todas as persoas que perderon a súa vida e as familias que os acompañaron, con todas as persoas que están a agardar pois todas as directrices de confinamento, os traballadores e as traballadoras que están a dar a cara na cidade e na sociedade e en xeral, bueno, pois a unha cidade que exerce como capital do país e exerce unha maneira exemplar en momentos excepcionais, non? E eu creo que se antes decía que son os momentos excepcionais os que deben de alguna maneira proxectar os roles de cada quen, tamén ten que acontecer nesta institución e eu creo que se está a facer dunha maneira moi constructiva, non? Nunha institución onde evidentemente os compañeros e compañeras do grupo de goberno están a dar a cara todos os días, pero onde tamén os grupos municipais do conxunto da corporación, dendo o convencemento de que cada quen quere o mellor para a súa cidade, están a exercer non só un rol de fiscalización que evidentemente está absolutamente minorado, sino un rol propositivo, non? Eu creo que chega o momento de proxectar e de traballar para buscar solucións excepcionais en momentos excepcionais. E eu coido que iso é o que ven facendo ao longo destas semanas Compostela Aberta con absoluta vontade e constame tamén co resto dos grupos na medida das súas posibilidades, non? Hoxe, tamén, como temos anunciado, imos a exercer esa responsabilidade non só na votación onde imos a facilitar no punto 3 ca nosa abstención e no punto 4 con o noso voto a favor a tramitación do que aquí se debate, senón tamén pois, con unha aportación propositiva que Compostela Aberta fixo non en clave de negociación, senón en clave de mellora do documento pois os últimos días, en concreto dentro do 17 de abril que lle entregamos un documento de propostas ao actual goberno municipal. Valoramos, e eu creo que hai que recoñecelo e é xusto recoñecelo, bueno, pois cuestións que foron asumidas polo grupo de goberno, nomeadamente pola concelleira Marta Abal, e a incorporación matizada que de algunhas desas propostas se fai no documento, que non é porque lle veña a dar a razón a Compostela Aberta, creemos que mellora a resposta desta modificación no eido das ordenanzas sociais, pero igual que antes decía que vivimos tempos excepcionais, entendemos que tamén aquí se podía ter ido a medidas de alguna maneira que foran máis aló e que deran resposta de maneira excepcional á situación que temos na actualidade e que imos a ter a medio e a curto prazo, non? Porque é certo que vivimos nunha emerxencia sanitaria, porque é certo que en estes momentos esa ten que ser a prioridade, pero tamén é certo que a emerxencia social derivada das consecuencias desta emerxencia sanitaria podemos intuíla, moitas e moitos a están a vivirse directamente, pero serán moitos e moitas máis as que a vivirán nos vindeiros meses e a institución local como primeira liña, como trincheira de acompañamento aos veciños e veciñas ten que intentar en momentos excepcionais adoptar medidas excepcionais. Non Polo tanto, Compostela Aberta tamén desa maneira propositiva nas últimas semanas ten lanzado propostas e 4 documentos para un plan de rescate social, tanto na cultura como no comercio, hostelería, nas PEMES e o turismo, e entendemos que a política fiscal é unha ferramenta máis. Entendímolo no seu momento, en setembro de 2019, cando votamos favorablemente a proposta de ordenanzas fiscais en base pois, a criterios de progresividade, de xustiza e de equidade fiscal, e entendémolo agora onde entendemos que se tiña que ter feito un esforzo maior, non? Porque o que hoxe traemos a este pleno entendemos que non é unha proposta que debera ter a valentía que o momento demanda, non? Hoxe se nos está pedindo que avalemos unha proposta para que de maneira moi reducida, habilitemos a Xunta de Goberno a que decida, a Xunta de Goberno e non esta corporación, as modificacións do calendario fiscal en situacións como a que vivimos, coa declaración do estado de alarma, non?
E nos entendemos que o momento excepcional tamén require de alguna maneira rápidas respostas e por eso imos a facilitar o feito de que sexa a Xunta de Goberno a que tome esas decisións. Pero tamén é convinte lembrar que no seu momento Compostela Aberta hai máis de un mes dixo que era preciso reformular o calendario fiscal e non limitarse as prórrogas en algún caso, que era o que anunciara o Grupo de Goberno, nomeadamente o alcalde Bugallo, o propio 16 de marzo, en rolda de prensa, o alcalde decía que eran necesarias medidas en canto ao cobro do IBI, apelaba que o prazo para pagar o imposto de circulación remataba o 5 de maio e que aínda non eran necesarias as medidas para o cobro do IBI, non? É importante lembrar isto, non como unha crítica, enténdase a lealdade institucional non dende a sumisión, pero sí porque cando se fala de axilidade, bueno, hai que pensar que tamén foron moitas as cidades galegas que xa naquel momento empezaron a anunciar modificacións do calendario fiscal que aquí aínda non se vían necesaria, non? Por lo tanto, xa habilitaremos a Xunta de Goberno para que tome decisión sobre o calendario. E a pregunta é cales serán esas decisións. Algúnas están anunciadas e algúnas están compartidas, non? É certo que a nos preocupanos fundamentalmente unha, non? Que era a de adiar, e así foi a proposta que lanzamos, ao final de ano cobro das tasas e os diferentes impostos, non? Díxosenos que non era posible por unha cuestión de que iso podía xerar tensións de liquidez dentro do goberno municipal e dentro da propia institución, non? Pero, bueno, nos entendemos que vivimos momentos excepcionais, que o Concello de Santiago ten incluso marxe para facer fronte a esas situacións e que se podían ter resolto pois, con operacións de tesorería a curto prazo para solventar esa tensión, non? Eu creo que se hai algún momento para asumir ese risco, precisamente é iso. E por eso, hoxe volvemos a solicitar, ainda que sabemos que non está no vieiro do Grupo de Goberno, que se adíen os cobros dos impostos e das tasas municipais para final de ano, porque pódese facer porque os beneficios para a veciñanza serán maiores que os prexuicios para a administración, non? Tamén, eso foi o que nos levou a solicitar ao Goberno que eliminara o límite mínimo previsto na Ordenanza Xeral para aplazar ou fraccionar o pago de impostos, e así se fixo, de 300 euros, vixente a 150. Entendemos que tamén se podía ter ido máis alá, pero valoramos positivamente esa medida, non? Agardamos tamén que na decisión da Xunta de Goberno sobre o calendario definitivo, e constame que hai esa vontade, bueno, pois que o primeiro recibo se xina en setembro, non en xullo, como prevé a ordenanza, non? E logo hai unha cuestión que fixemos unha proposta e que entendemos que se podía tamén ter ido máis aló, que ten que ver co utilización privativa e o aproveitamento especial do dominio público municipal. Hoxe aprobamos, evidentemente, que queda suspendida polo período de vixencia do estado da alarma. É unha boa medida, pero creemos que tamén poderíamos ter ido máis alá e poderíamos ter anulado o cobro total da tasa de terrazas este ano, non? O alcalde comentaba en xunta de voceiros, ou a min persoalmente, de que eso podía supor, bueno, pues un custo para o Concello de 200.000 euros asumible, que había problemas de encaixe legal. Tamén é o momento de exixir aos nosos habilitados e aos nosos técnicos superiores que busquen tamén encaixes excepcionais para momentos excepcionais, e creemos que eso sería claramente unha medida que redundaría no beneficio dunha hostelería que vai a ser moi golpeada ao longo deste ano, incluso dunha maneira directa, non a través dos arrendatarios, como por exemplo nunha proposta que se está a facer, que nós non vemos tanto non encaixe legal como é a cuestión do IBI. E remato, porque se me acaba o tempo. Eu creo que ainda se está a tempo de introducir este tipo de cuestións que non se introduciron ou polo menos que non se comprometeron, xa digo, non en un proceso de negociación, sino de aportación. Creemos que é importante facelo, constanos que nos outros documentos se foron incorporando cousas que o resto dos grupos fomos propondo, e en concreto Compostela Aberta, e creemos que agora hai posibilidade de facelo e de valoralo. Non somos conscientes todavía do impacto, ainda que o intuimos que vai a ter na cidade, pero a fiscalidade é unha ferramenta que debemos impulsar e debemos amparar. E sobre o punto 4, imos a votar a favor porque entendemos que un sistema moito máis áxil para tramitar os gastos menores, que non requieran contrato, creemos que ha caído na situación actual e onde se precisa unha resposta rápida. Iso sí, entendemos que ter unha administración máis áxil non debe equivaler a ter unha administración menos transparente, na que fallen os mecanismos de control, e vamos a dar un voto de confianza solicitando que esos mecanismos de control non fallen, porque hai precedentes en outras institucións, outras comunidades autónomas e outros gobernos onde iso foi verdadeiramente absolutamente contraproducente, non? Pero imos a dar ese voto de confianza no punto 4 ao grupo de goberno con un voto a favor,
e esa facilitación cunha abstención no punto 3, agardando que algunha destas propostas que hoxe lanzamos puderan ter encaixe nunha proposta que claramente millora o marco actual, pero é insuficiente. Moitas gracias. Moitas grazas, señor Noriega. Don Alejandro, cando Gracias, alcalde. Boa tarde, concelleiras e concelleiros presenciales e virtuales o telemáticos, ¿no? Bueno, también nosotros, como es lógico, como Grupo Popular, pues nos adherimos a las condolencias por todas las víctimas y nos permitirán, bueno, que siguiendo la línea ya expresada por el alcalde, pues de una manera especial, pues hagamos una mención, un recordatorio a Dositeo Rodríguez, que fue compañero de esta corporación y portavoz municipal, ¿no? También, como es lógico, nos adherimos pues al reconocimiento pues a todos los trabajadores de los servicios esenciales, tanto del sector público como del sector privado. También el sector privado pues ha echado una mano muy importante, o está echando una mano muy importante en el afrontamiento de esta crisis, y de una manera especial pues que quisiéramos tener también una mención cariñosa hacia los voluntarios de protección civil, que no son un cuerpo de profesionales, de funcionarios sujetos a ningún régimen de sujeción especial y que sin embargo pues están en la primera línea todos los días, ¿no? Y me permiten, bueno, pues que claro que también salude de una manera especial pues a todos aquellos compañeros y compañeras de corporación a los que hace tiempo que no veo, puesto que hace tiempo no nos vemos desde hace tiempo todos nosotros. Bien, este es un pleno que ha podido generar pues algún tipo de expectativa o de expectación, una expectación o alguna expectativa que puede ser lógica desde el punto de vista pues escenográfico, ¿no? Puede ser lógica esa expectativa o esa expectación desde el punto y hora en que refleja pues cómo va a quedar condicionada, cómo está quedando condicionada la propia actividad política, cómo queda condicionada y cómo queda hasta cierto punto pues un poco limitada o restringida pues la participación y la representación política. Ahora bien, que el Pleno genere pues mucha expectación o ciertas expectativas desde el punto de vista ya más sustantivo, ¿no? A la vista de los acuerdos que se vayan a adoptar, pues eso ya sería como un poco exagerado y probablemente, bueno, defraudásemos esas expectativas, porque las cuestiones que hoy vamos a sacar adelante, desde luego con el apoyo del Grupo Municipal Popular, pues son elementales, ¿no? En primer lugar, pues vamos a adoptar un acuerdo que nos parece razonable pues para rebajar el importe mínimo de las deudas que sean susceptibles de aplazar o de fraccionar. En segundo lugar, pues vamos a adoptar también un acuerdo para favorecer pues los anticipos de caja, nada que objetar. Vamos, en tercer lugar, a adoptar un acuerdo, bueno, pues para adoptar el calendario fiscal a la situación pues tan especial que estamos viviendo y para evitar pues que le tengamos que exigir a los contribuyentes que cumplan con sus obligaciones fiscales pues en unas condiciones que son adversas, ya para empezar desde el punto de vista de la propia movilidad y en segundo lugar pues desde el punto de vista en algunos casos de la liquidez, ¿no? Lo que hoy vamos a aprobar pues es una cláusula para habilitar al Gobierno a fin de que el Gobierno configure pues un calendario fiscal pues caracterizado pues por unas notas mínimas de flexibilidad y de humanidad, ya en una línea pues introducida en el año 2014 por un gobierno del Partido Popular, ¿no? Nosotros reconocemos que el gobierno pues tiene que contar con una cierta maniobrabilidad y no tenemos ningún inconveniente en otorgarles pues una potestad discrecional, porque una potestad discrecional pues bien ejercida pues no tiene nada de particular y en todo caso pues los grupos de la oposición pues tendremos cauces lógicamente pues para informar o para intentar de alguna manera orientar esa potestad discrecional o para controlarla en su momento, ¿no? Esta cláusula a favor de la cual nosotros vamos a votar, pues de alguna manera se incardina pues en ese margen de confianza amplio que desde el primer momento el Grupo Municipal Popular le otorgó al gobierno municipal. Nosotros entendemos que tienen que contar ustedes con un amplio margen de confianza, lo cual no es un amplio margen de irresponsabilidad, que sabemos que eso no puede ser y ustedes son los primeros en entenderlo. Ya se explicarán en su momento. El amplio margen de confianza quiere decir que, bueno, que en vez de controlar, dicho con un latinajo, ex ante, se controla pues ex post, con posterioridad, ¿no? En ese sentido quiero decirle en nombre propio que hoy usted más que nunca es mi alcalde y en nombre de mis compañeros quiero decirle que más que nunca es usted el alcalde de los concejales del Grupo Popular y en conjunto de toda la ciudad, ¿no? En cuarto lugar, vamos a adoptar un acuerdo, como decía la consellera de Facenda, pues para minorar, entre comillas, la tasa de terrazas. Bueno, para minorar habría que matizarlo, ¿no? Es que en realidad no podríamos cobrar esa tasa de terrazas por el tiempo que nos ocupada porque prácticamente incurriríamos en una especie de enriquecimiento injusto. En definitiva, lo que hoy vamos a aprobar son unos detalles o unos detallitos fiscales y yo creo que no más, por decirlo en términos metafóricos, hoy lo que vamos a hacer pues es dar pues un pequeño golpe de abanico, cuando en realidad lo que hay en Santiago son pues ya sectores socioeconómicos que están necesitados más que de un pequeño golpe de abanico, pues de un respirador, ¿no? La verdad es que se puede ir fiscalmente más allá, se podría ir más allá pues en lo que es la tasa de las terrazas, como se apuntaba aquí anteriormente. Yo creo que si la hostelería se puede recuperar precisamente es a través de las terrazas, porque será pues
algún elemento que suscite pues más confianza que el propio consumo en el interior, como a lo mejor se podría pues ir más allá pues en lo que es efectivamente la exoneración de la cuota fija de la basura. Es cierto que existe un informe de tesorería que nosotros no cuestionamos, que advierte que ese es un servicio de recepción obligatoria, pero también hay una cosa que pues se le pregunta al tesorero, reconocerá, y es que las tasas no son tributos de cobro obligatorios, es una decisión discrecional de cada administración y habría que explorar pues las posibilidades de exonerar pues el cobro de las tasas, el cobro completo para determinados sectores. En todo caso, no es necesario que me diga la concejera o el alcalde, porque lo entiendo perfectamente, que los alivios fiscales pues son siempre complejos porque dependen de todo un entramado normativo que a veces no está en nuestras propias manos, son alivios fiscales, a veces son lentos de tramitar, son asimétricos o son limitados, y por eso, bueno, pues nosotros insistiremos pues en el ejercicio de acciones de fomento y en la necesidad de inyectar liquidez en determinados sectores. En todo caso, permítanme una reflexión sobre la fiscalidad, y si me extiendo 2 minutos, alcalde, ya me lo descuento del segundo turno, que no voy a hacer uso en principio del mismo, ¿no? Es evidente que esta crisis socioeconómica pues nos va a obligar a repensar la ciudad, a repensar la administración, y nos tiene que hacer pensar también sobre la fiscalidad que tenemos, ¿no? Uno de los acuerdos que se adoptó, que bueno, pues nos parece razonable, nada que objetar, es la suspensión de los precios públicos en la escuela de música, pero esto me hizo pensar en la fiscalidad poco equitativa que tenemos. Fíjense, piensen ustedes en lo siguiente. Es posible que a la escuela de música vaya pues un niño, pongamos un nombre supuesto, que se llama Alvarito, cuyos padres son trabajadores del sector público, bien situados. Afortunadamente en Santiago tenemos un sector público importante que de alguna manera, bueno, pues va a ayudar como colchón de esta crisis, y posiblemente sus padres ganen pues a lo mejor 80.000 euros al año. Ese niño que se llama Alvarito, de los 80.000 euros al año, paga el mismo precio público que un niño que va a la escuela de música y se llama Manolito, es hijo de una cajera y de un repenedor y no llegan ni a 25.000 euros al año. Pero lo que aún es peor, ese niño que se llama Alvarito y que solo paga, que paga el mismo precio público que Manolito, solo paga el 20% del coste de un servicio municipal. ¿Quién paga el 80% restante? El 80% restante lo paga Sandra y lo paga María José. ¿Quiénes son Sandra y María José? Pues son dos autónomas, una tiene un comercio, otra tiene un local de hostelería, que a la vuelta del verano van a tener que pagar el IBI, ya no del local de hostelería, el IBI de su propia vivienda, y con el IBI de su propia vivienda vamos a cubrir el 80% del gasto de un servicio que Alvarito, con una renta de 80.000 euros, no paga. Esta es una reflexión que hay que hacer, ¿no? ¿Qué quiero decir con esto? Que tenemos que empezar a pensar en introducir cabalmente el principio del beneficio en la fiscalidad. Yo, en fin, no es que sea un entusiasta absoluto del principio del beneficio, no se puede llevar a extremos, porque si aplicásemos el principio del beneficio, que es quien recibe un servicio lo paga, oiga, dejaríamos en la marginalidad a miles de personas que padecen tratamientos médicos carísimos y que por sí mismos no los pueden pagar. Pero hay otros casos en los que sí se puede introducir pues el principio del beneficio. Y en el Ayuntamiento de Santiago ya está introducido en algunos casos, no hay un criterio claro de por qué en determinados servicios públicos se cobra un copago y en otros no. Yo creo que tenemos que reflexionar sobre eso. Y después hay otra cuestión sobre la que también tenemos que reflexionar, alcalde, concejal y compañeros de corporación, que es sobre la introducción del principio de capacidad económica en los tributos. Es cierto que el principio de capacidad económica late en los impuestos, pero el principio de capacidad económica apenas se trasluce ni en las tasas ni en los precios públicos. Por lo tanto, esta es una cuestión en la que yo creo que tenemos que empezar a trabajar, porque la ciudad, como digo, hay que repensarla. Leía estos días yo creo que era un artículo en El País, de uno que le decía al otro, el cronista, a su interlocutor, que le decía: no me digas cuáles son tus principios, muéstrame tus presupuestos o muéstrame tus ordenanzas fiscales y yo te diré cuáles son tus principios. Y efectivamente, pues al final el presupuesto, las ordenanzas fiscales son la política expresadas en cifras. Ya voy concluyendo. Al margen de las medidas que se puedan adoptar de alivio fiscal, que reconocemos que son complicadas y que son limitadas, nosotros defenderemos lógicamente la inyección de dinero pues en favor de los sectores más damnificados, el de los autónomos, de las pymes, particularmente de los comerciantes y de los profesionales de la hostelería, porque entendemos que, aunque es cierto que se está haciendo un sacrificio económico y sabemos que, bueno, pues el alcalde es el primero que lo ha liderado en materia social, pues es decir, con todo el ingente coste que tienen pues los bonos alimenticios, también entendemos que la administración tiene margen para hacer un mayor sacrificio y para liberar fondos en favor de los sectores más damnificados. Y concluyo, nosotros vamos a votar que sí. Este sí es una invitación, bueno, pues a que pasen, como decía antes, del abanico al respirador. Nosotros entendemos que es razonable todo lo que está en su propuesta, pero también entendemos que no está todo lo que podría ser razonable. Entendemos que es insuficiente y se nos planteó la duda sobre si nos debíamos abstener o debíamos votar que sí, y al final nosotros, alcalde, preferimos acompañarle con un sí próximo y no dejarle solo con una abstención que pudiera resultar distante. Nada más y muchas gracias.
Moitas gracias. Pregunto, desea un segundo turno de intervención? Don Martiño? Doña Mar? ¿Qué? Non sei se hai moito que replicar. Abrimos o segundo turno. Pregunto, Goretti. Quere vostede replicar, doña Marta? Entón, abrimos o segundo turno, doña Marta. Estamos vivindo unha situación demasiado complexa, unha situación demasiado difícil e bueno, simplemente quero agradecer o apoio do Partido Popular e tamén agradecer, bueno, que o Bloque Nacionalista Galego e Compostela Aberta pues, faciliten a saída adiante destas ordenanzas co seu apoio. Si é verdade que, bueno, decía o noso compañeiro o señor Noriega que noutros concellos xa viñan adoptando as medidas fiscais moito antes, pero é que nós temos o límite de que modificar o calendario fiscal, pois temos que traer este pleno. Precisamente por eso estamos aquí co todo o trámite correspondente e por eso, bueno, pedimos esa habilitación á Xunta de Goberno local para que nos permita unha reacción rápida a cada unha das circunstancias que estamos a vivir e que as decisións que estamos a tomar teñan vostedes por seguro que son decisións que de algún modo teñen que garantir tanto a existencia de fondos que permitan dar cobertura a estos servicios que estamos a prestar e que por desgracia estamos a prestar, que é de sobra coñecido por todos vos, que oxalá non fora así, porque estamos vendo un problema latente social na nosa cidade moi importante e temos que de algún modo conciliar unha cousa con outra porque esperemos que cando pasemos todo isto e esperemos que sexa pronto a Administración Municipal ten que seguir funcionando e temos que facer o orzamento do 2021. Decía o señor Noriega tamén que podíamos acudir a operacións de tesourería a corto prazo. Malamente sabremos se podemos asumir todo o gasto que temos que asumir a consecuencia de todos os frentes aos que temos que facer fronte, non só desde o punto de vista asistencial, sino tamén teñan vostedes en conta que dimos orden de continuidade dos contratos, estamos a seguir prestando servizos básicos polos que xa vamos a percibir menos ingresos, léase o recibo da basura. Non lles quero decir o montante anual que poderemos chegar a deixar de percibir daqui a final de ano. Con isto quero decir que efectivamente nos temos que traballar a prol da cidadanía, que o que máis nos interesa son os cidadáns, que o que máis nos interesa son os comerciantes, que o que máis nos interesa son os pequenos autónomos, pero precisamente porque son os que máis nos interesan temos que tomar medidas meditadas, pausadas, temos que ver como vai a evolución dos ingresos e efectivamente temos aí o remanente líquido de tesourería que veremos o importe que finalmente poderemos destinar a investimento financieramente sustentable porque sí son 11 millóns, pero dificilmente nos van a poder habilitar destinar esos 11 millóns porque ao fin e ao cabo estamos nun conxunto e estamos nunha situación no que temos que actuar con coherencia, con eficacia e con vistas a garantir en última instancia a sostibilidade da administración local que ten que estar ao pé do cañón. Dito isto, simplemente quería agradecer, outra vez reiterar os meus agradecementos e nada máis. Gracias. Moitas gracias, doña Marta. Doña Goretti. Sí, vou ser breve. Eu simplemente dicir que creo que con todo o ánimo de colaboración que mantivemos durante estas semanas e que imos manter de aquí para diante tamén nunha situación excepcional que non se nos escapa a ninguén, que non vai rematar nin pasado mañán, nin dentro de 3 meses, e o mellor estamos dentro dun ano e aínda teremos consecuencias disto. Por tanto, temos que ter a suficiente capacidade, creo eu, que para recoller todo o máximo que poidamos, porque as forzas políticas, en certa maneira, representamos tamén a poboación, pero tamén sabemos, e eu creo que son conscientes os membros do Goberno de que hai sectores que están tremendamente afectados e que consideran tamén, nos facémonos eco tamén desas cuestións, que consideran que as medidas que se están levando a cabo non están á altura. E claro, eu entendo que o Concello necesita ingresos, pero temos sempre un problema. Temos un problema que non o damos resolto dun día para outro, nen dun ano para outro, e que eses cartos que non se executan ano a ano, e, por tanto, nós temos que ser capaces ese superávit que temos, poder utilizalo. Temos que ser capaces de que iso sirva para
minguar, minorar esta situación. E logo tamén temos que ser capaces de reclamar ao resto das administracións, porque, claro, se aquí estamos falando, parece que vai haber unha situación clarísimamente de emerxencia social que o Concello está moi ben que acuda e que faga, pero por un lado ou terá que regulalo a través da renda básica e intentar facela todo máis potente que sexa, pero tamén o Estado non anunciou unha renda, entendemos non que vai haber algunhas canles diferentes postas en marcha polo propio Estado, que está xa tardando moito en habilitar que os concellos poidan utilizar ese superávit non para cuestións relacionadas coa emerxencia. Creo que vai haber cuestións que teñamos que petar nunha porta e noutra. Eu o que digo é que moitas veces, porque a min o que me fixo e eu transmitía a varias persoas membros do goberno ver todo este expediente é que para cousas que son moi pequenas, ao final aquí dixemos é un detallito, é un tal, é un non sei canto, son cuestións menores e resulta que nos ocupa moitísimo tempo. Hai cuestións moi maiores que nos teñen que ocupar a maior parte do tempo. E ese é o problema, como imos facer para poñernos de acordo en cuestións maiores. E son cuestións maiores pensar nesa reorientación do Xacobeo, en que imos facer co sector cultural, en que imos facer co sector comercial, pero miralo desde unha perspectiva de para dentro dun ano. De aquí a dentro dun ano, que podemos facer para insuflar e darlles confianza e seguridade. E para todo iso, canto máis xuntas vayamos o conxunto das forzas, mellor. Eu creo que, desde logo, non foi, neste caso, xa digo, non relacionado coas ordenanzas fiscais, pero falarémolo en breve, dentro dunhas semanas, o plan de reactivación económica debeu de ter recollido moitas máis propostas das que se fixeron desde a oposición e desde os distintos sectores, que eu creo que, non se lle escapa ao goberno, onde hai propostas interesantes en riba da mesa e onde se debería facer un esforzo e unha generosidade, porque, queirase que non se está falando moitas veces xa de dar unha axuda a maiores que poida dar o Concello, senón de deixar, está claro, de ingresar cantidades que eu creo que son asumíveis para a situación financeira que nestes momentos ten o Concello. Iso sería, eu creo que tamén unha cuestión que todo o mundo agradecería e que lle daría moito respiro a curto prazo, para nós poder encargarnos realmente do medio prazo, porque iso debería de ser o que nos estivese ocupando a maior parte do tempo. Grazas, doña Goretti. Don Martiño. Sí, a ver, un pouco seguindo ou tirando do fío de Goretti, non? Eu creo que o conxunto da corporación ten aparcado o rol de fiscalización, está nun rol propositivo e un rol de entender que por riba das posicións de parte e partidarias está a cidade e está o conxunto dos homens e mulleres, non? Eu creo que iso é o que ten que ser e o que vai a seguir sendo, porque vivimos momentos excepcionais, non? Pasa que esa lealtade, esa proactividade de todos e todas non debe tampouco confundirse cun alineamento ou cunha sumisión, non? Creo que legitimamente as diferentes visións feitas dende a responsabilidade, no caso de Compostela Aberta dende unha experiencia de goberno, non dende o descoñecemento. Vese no documento que lanzamos para estas modificacións das cuestións fiscais, intentamos actuar dende o rigor e dende a aportación, non dende a galería, nin dende posicións únicamente tácticas. Bueno, fanse tamén dende o convencemento de que tamén é positivo para o conxunto da cidade. Que quero decir con isto? Que se eso lle misturamos o feito de que intentamos todos e todas desenvolver unha posición de empatía tamén co goberno municipal e ca responsabilidade que ten, co alcalde, evidentemente, e cos diferentes concelleiros e concelleiras, bueno, eso o practicamos poñéndonos na pel do goberno municipal, pero incluso os que vimos dunha experiencia de goberno, creemos que hai marxen para entender que o momento non só é outro en estes momentos, senón que vai ser outro a futuro. E a medio prazo. Seguramente non cheguemos a percibilo na súa totalidade. E, polo tanto, eu non teño ninguna dúbida de que o alcalde o entende e está actuando así, que a concelleira, o voceiro, os diferentes concellos e concelleiras o entenden, pero poñámonos na situación na que estamos en estes momentos, poñámonos na información que nos dá o alcalde en xunta de voceiros cada X días, cada vez que nos reunimos todos os voceiros e voceiras por vía telemática. 3.000 persoas en estes momentos na cidade están a recibir algún tipo de axuda de manutención por diferentes vías. 3.000 persoas. E estamos en abril.
Eu creo que é unha medida do impacto non só dentro do punto de vista na saúde pública que vai ter na cidade, no drama da perda de homes e mulleres, de vidas e no impacto incluso dunha cuestión que en saúde pública non saberemos como vamos a sair dela, porque non sabemos se vai a superar na súa totalidade ou se teremos que aprender a vivir con esta vaga epidemiolóxica como aprendimos a vivir ca gripe no seu momento e buscar mecanismos, pero que evidentemente vai ter un impacto terrible no económico, non? Entón, nos creemos que hai marxen para máis e creemos que este goberno foi escollido cunha situación financiera do Concello boa. É certo que cos circuitos administrativos pues moi tocados a hora de mover a maquinaria de obra pública, pero cunha situación financiera moi boa dentro do punto de vista de volumen de endeudamento e foi escollido, pois sí, para xestionar un ano 21, o Xacobeo e o modelo turístico cos seus pros, os seus beneficios e os seus grandes riscos, a situación da proxección da cidade, pero todo iso mudou. Eu non digo que teñamos que facer tabula rasa, pero digo que para a nova realidade non sei se todavía temos novas lentes para poder poñer en riba da mesa medidas e poder adoptar decisións, pero iso mudou. Cambiemos o chip. Evidentemente, Santiago vai seguir sendo capital do país, vai seguir sendo un destino turístico, vai ter a dimensión espiritual, vai a ter o Xacobeo, pero iso mudou. Entón, agora necesitamos medidas excepcionais, non agora, nuns meses. Igual que eu asumo que ten que haber unha disminución evidente de ingresos e novos gastos no social, entendo tamén que vai haber marxen para actuar. Vai haber unha disminución de execución de obra pública. Vai haber disminución en outro tipo de partidas ao longo destos meses que imos a vivir. Promoción turística internacional. Eu creo que en estes momentos ten que haber outro tipo de prioridades. E a prioridade é a xente. E se está dicindo aquí o sector da cultura, que as medidas para reactivar o sector da cultura, o sector do comercio, a hostelería, o conxunto dos autónomos, as PEMES, eu creo... e logo a emerxencia social. Evidentemente o Estado ten que poñer en marcha unha renda mínima, evidentemente a Xunta tamén vai ter que facer uso das súas competencias, pero concellos, sabedelo todos e todas, o alcalde sabe, é primeira liña, é onde primeiro vai vir a xente a demandar. E eu creo que, de verdade, cambiemos as lentes, abandonemos hasta un certo rigor orzamentario, perdamos, alixeremos perfil técnico e asumamos perfil político. E saltemos sin rede, porque é o momento para saltar sin rede como institución e para anticiparnos ao que ven. E me consta que en algunhas cousas se está a facer, pero cando nos demandamos máis, demandamos iso. E, de todas maneiras, a nosa colaboración me consta que a do resto dos grupos, con matices, con maior ou menor medida, e as nosas propostas van seguir en riba da mesa. E eu creo que hai aquí un contrato en beneficio da cidade, independentemente da posición ideolóxica, que é o que nos toca estar á altura das circunstancias. Moitas gracias, señor Noriega. Non, Alejandro, moitas gracias tamén. Eu, na miña intervención final, simplemente quero decir algunha cousa e facer algunha precisión. Primeiro, expresar o agradecimento a todos os grupos. O agradecimento e o reconocimento, non só polo que se acaba de expresar en este pleno e polo que se manifestará nas votacións posteriores, sino tamén pola actitude constructiva global que se ven mantendo ao longo deste proceso. Tampouco esperaba menos, porque nunha situación de emerxencia social como a que estamos vivindo, nunha situación na que a sociedade está dando un exemplo de madurez, de responsabilidade como que está dando, no que tantos sectores sociales, profesionales da sanidade, dos servicios de emerxencia, os voluntarios de protección civil, que tan acertadamente citou don Alejandro, tantas persoas están dando o mellor de sí, nos defraudaríamos a ciudadanía se non demostráramos unha altura de miras semellante. A partir de aí, que iso é o principal, me gustaría facer algunha precisión. A primeira, hoxe que aprobamos, en realidad, unha parte das cousas que se veñen facendo. E ven a pleno, porque, como dixo doña Marta, por exemplo, nos demais concellos de Coruña, por exemplo, o Vigo, nas ordenanzas fiscales se dica o calendario o fixa a Xunta de Goberno. Aquí o fixa a propia ordenanza e, polo tanto, é inevitable que veña ao pleno. De feito, somos dos últimos en adoptar as medidas, que non me consta que sea así, pero, desde logo, somos os primeiros que o trae a pleno, porque o resto non o aprobou ningún en pleno.
E, por certo, as medidas que hoxe adoptamos implican unha facilitación importante e un coste importante. Este Concello deixa de ingresar aproximadamente 18.000 euros ao mes polo tema da taxa de cadeiras e mesas, é dicir, por as de terrazas, pero 80.000 euros ao mes polo tema da taxa de recollida de lixo. 80.000 euros ao mes que non é que deixe de ingresar o Concello, é que todos os ciudadanos temos que pagar o servicio. E, por lo tanto, ese coste o temos que asumir todos os ciudadanos, incluindo a señora autónoma que vostede decía. Pois, a través dos impostos, temos que pagar esos 80.000 euros mensuales que, ao non autofinanciarse, pois teremos que cubrir con impostos. E a maiores temos que asumir uns gastos extraordinarios que coa normativa de emerxencia van extrapresupuestariamente, non teñen respaldo presupuestario, tenemos que encaixarlos no seu momento. Pois o que falábamos, estuvemos falando do bono do ticket especial de compra. Tiñamos este mércores 1034 familias. Bueno, os comedores escolares, oferta que se fixou. O que se está facendo coa residencia, que, por certo, nos están poñendo de exemplo por aí adiante de como se resolveu o problema, porque eu creo, sinceramente, que entre concentrar a xente en un polideportivo durante 2 meses e leválos a un sitio onde teñen habitación individual, con calefacción, con cuarto de baño, con 3 comidas ao día, hai un salto de dignidade e de trato extraordinariamente. Pero todo eso son 70, 80.000 euros a semana extraordinarios por fora de presupostos. E logo o que costa a adaptación da propia administración ou as medidas de sanidade e de seguridade que temos que adoptar. Por lo tanto, hai un gasto extraordinario que non baixa de 100.000 euros a semana en este momento. É unha cifra importante. Non temos menos ingresos, máis gastos. E, efectivamente, hai planes de reactivación económica. Nos optamos por sacar un plan, doña Goretti, máis modesto, pero por sacalo agora, coa habilitación presupostaria que tiñamos. Porque se esperamos a ter outra habilitación presupostaria, pois tardaríamos máis tempo e entendíamos que era moi urxente salir xa. Por exemplo, o programa de axudas aos créditos vai salir este mércores. O mércores día 29 de abril. O noso objetivo era que salir antes do 30, bueno, vai salir o 29. Igual que o plan de turismo. A nós tamén nos doen un pouco, a veces, críticas que serán nas que se nos reclaman cousas que, curiosamente, propuxamos nós algunha delas, despois de reunións que mantuvemos e en un plan que estamos pechando na parte de turismo e que se aprobará este mércores. Se non é así, e se fará público, se levará ao Consello de Administración de Incorso ao mércores e a Xunta de Goberno mércores. E espero que na semana seguinte ou na seguinte poidamos presentar a parte de cultura. Por lo tanto, o noso objetivo é facer camiño a andar, e andando faise camiño, sacar co que temos disponible e logo, en canto poidamos dispoñer do superávit, e se nos habilite, porque aí, como todos vostedes saben, porque desto, e a mí me gusta moito este pleno, e a parte boa que ten, é que todos estamos falando aquí con tranquilidade e de forma constructiva, do mesmo que falamos nas xuntas de voceiros todos os lunes. A todos nos gustaría facer infinitamente máis, pero facemos o que podemos ir alcanzando o maior ritmo e o ritmo máis rápido posible. En moitas cousas, por exemplo, con o bono, nós salimos a resolver unha emerxencia social. Eu espero que o goberno saque a renta social. Xa nos está tardando en que salga esa renta social, pero a xente non pode estar sin comer un mes, 2 meses ou 3 meses a que eso resolva. A administración de primeira línea ten que salir, oiga, vamos a arreglar este problema xa, e despois, pois, bueno, xa veremos como que reconducimos. Porque, doña Goretti, ten vostede toda a razón. Isto non é un problema que se acabe o día que se acaba o estado de alarma. O sabemos todos. Todos somos conscientes. Eu simplemente quero rematar dándolle as gracias a todos, agradecéndolle moi especialmente aos grupos municipales, aos 3 grupos que compoñen a corporación, e a invitar a todos os grupos, xa falamos na Xunta de Goberno, para que traballemos conxuntamente para sacar o país e a ciudad
da crisis na que estamos metidos e aproveitar a rentabilizar o Xacobeo como unha oportunidade extraordinaria. Efectivamente, Martiño, todos temos que cambiar as gafas. Había unha realidade que hai mes e medio se morreu. E o que vai vir despois temos que anticiparnos, pero vai ser distinto. E, hombre, eu creo que a oportunidade que temos todos e a necesidade que temos todos, porque as temo que non haya ninguén con maioría nesta corporación, e a de traballar xuntos. Eu remato como empecé. Moitas grazas, Alejandro, moitas gracias, Martiño, moitas gracias, Goretti, moitas grazas, por suposto, a Marta e a todos os grupos que integran a Corporación Municipal. Señor Secretario, ordena a votación. Inda que todos anunciaron o mismo voto, que facemos dúas votacións distintas po punto 3 e 4? Pois, efectivamente, primeiro o 3 e logo o 4. Señor Secretario, cando vostede queira. Se me permite, Presidencia, suxiren desde informática, para que se acompase a saída a emisión do voto coa saída en televisión, que se utiliza a fórmula o meu voto a favor, o meu voto en contra, o meu voto de abstención. O deixo a súa consideración, porque a mí chégame con que sexa así ou non a abstención, pero é o que me suxiren. De acordo? Pues sí, entonces, porque tardan uns segundos a veces en conectar. Sí, bueno, pois entonces, punto 3, proposta de modificación das ordenanzas fiscais número 0.00, xeral de xestión, recadación e inspección dos tributos e outros ingresos de dereito público, e 3.24, da taxa pola utilización privativa e aproveitamento especial do dominio público local. Entón, vamos a facer o sistema acordado de votación nominal. Empezamos do grupo menor hasta rematar o último que vote o alcalde, el señor alcalde. Ben. Dona Navia Rivas de Castro. O meu voto é abstención. Dona María Goretti San Martín Rey. O meu voto é abstención. Don Jorge Carlos Duarte Vázquez. Sí, don Jorge Carlos. O meu voto é abstención. Dona Marta Irene Lois González. O meu voto é abstención. Don Rafael Peña Vidal. O voto é abstención. Sí, graciñas. Dona Branca Petra Baborrei. O meu voto é abstención. Don Martiño Noriega Sánchez. O meu voto é abstención. Dona María Castelao Torres. O meu voto é a favor. Dona Beatriz Cigarrán Vicente. O meu voto é a favor. Don Ramón de Jesús Quiroga Limia. Voto a favor. Don Evaristo Ben Otero. O meu voto é a favor. Don José Antonio Constela Ramos. Voto a favor. Dona María Ángeles Antón Vila Sánchez. O meu voto é a favor. Don Alejandro Sánchez Brunete Varela. Dona Ana Belén Sabel Iglesias. O meu voto é a favor. Don María Esther Pedrosa Carrete. O meu voto é a favor. Don José Javier Fernández Martínez. Meu voto é a favor. Dona Noa Susana Díaz Varela. O meu voto é a favor. Don José Manuel Pichel Patiño. O meu voto é a favor. Dona Marta Val Rodríguez. O meu voto é a favor. Don Gonzalo Muñoz Sánchez. O meu voto é a favor. Dona María Milagros Castro Sánchez. O meu voto é a favor. Don Gomersindo Guinarte Cavada. O meu voto é a favor. Dona Mercedes Rosón Ferreiro. O meu voto é a favor. Señor alcalde. O meu voto é a favor. O punto 3 quedaría aprobado. Imos ahora pasar, se lles parece, o punto 4 con a mesma fórmula.
Dona Navia Rivas de Castro. O meu voto é abstención. Dona María Goretti San Martín Rey. O meu voto é abstención. Don Jorge Carlos Duarte Vázquez. O meu voto é a favor. Dona Marta Irene Lois González. O meu voto é a favor. Don Rafael Peña Vidal. O meu voto é a favor. Dona Branca Petra Novo Rey. O meu voto é a favor. Don Martiño Noriega Sánchez. O meu voto é a favor. Dona María Castelao Torres. O meu voto é a favor. Dona Beatriz Cigarrán Vicente. O meu voto é a favor. Don Ramón Jesús de Quiroga Limia. O meu voto é a favor. Perdón. Volvemos atrás. Don Ramón de Jesús Quiroga Limia. Voto a favor. Don Evaristo Ben Otero. O meu voto é a favor. Don José Antonio Constela Ramos. Voto a favor. Dona María Ángeles Antón Vila Sánchez. O meu voto é a favor. Don Alejandro Sánchez Brunete Varela. Dona Belén Sabel Iglesias. O meu voto é a favor. Dona María Esther Pedrosa Carrete. O meu voto é a favor. Don Javier Fernández Martínez. José Javier Fernández Martínez. O meu voto é a favor. O meu voto é a favor. Vamos a esperar si... O meu voto é a favor. O meu voto é a favor. Perdón, seguimos en don José Javier Fernández Martínez. O meu voto é a favor. Dona Noa Susana Díaz Varela. O meu voto é a favor. Don José Manuel Pichel Patiño. O meu voto é a favor. Dona Marta Val Rodríguez. O meu voto é a favor. Don Gonzalo Muño Sánchez. O meu voto é a favor. Dona María Milagros Castro Sánchez. O meu voto é a favor. Don Gumersindo Ginarte Cavada. O meu voto é a favor. Dona Mercedes Rosón Ferreiro. O meu voto é a favor. Señor alcalde. O meu voto é a favor. Quedaría así mesmo aprobado. Moitísimas gracias. Bueno, moitas grazas a todas e a todos os concelleiros pola súa participación e presencia. Tamén un agradecimento especial ao personal que nos acompaña, especialmente os técnicos que fixeron posible esta transmisión, que penso que é dos primeiros plenos que consiguen completarse online. Moitas gracias a todos.